Eu nunca fiz coisa tão certa. Entrei pra escola do perdão. A minha casa vive aberta. Abri todas as portas do coração. Água de beber, camarada. Água de beber, camarada. Água de beber, camarada. Água de beber, camarada. Di bamba, bate bata bata, bati bamba, bate bata bata, bati bamba, dai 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 dai. Di bamba, bate bata bata, bati bamba, bate bata bata, bati bamba, dai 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 dai. Gracias. Bos días a todos e a todas. Bos días tamén a Iria de Cabo e a Raquel López, as que, por suposto, é un luxo ter hoxe aquí neste salón de actos, acompañándonos e poñendo o toque musical a este acto. Acabamos de escoitar Auga de Beber. Benvidas. Gracias. E benvidos todos e todas a esta gala de entrega dos seguintes galardóns. Premio Lugo Cambia ao turismo lucense, Premio Pra Comer Lugo á gastronomía lucense e Premio Turismo Sostible. Estamos ante unha nova edición destes premios que concede o Consello Provincial de Turismo, órgano impulsado e presidido pola excelentísima Deputación de Lugo. Estes galardóns naceron para outorgarse anualmente con motivo do Día Mundial do Turismo que celebramos o 27 de setembro. E hoxe, un ano máis, reunímonos na Deputación de Lugo para recoñecer e dar visibilidade ás persoas, institucións e empresas que traballan para construir un turismo sostible, de calidade e que mellora, en definitiva, o presente e o futuro da nosa provincia. Comezamos entón o acto cedendo a palabra a don José Tomé Roca, presidente da Deputación de Lugo e do Consello Provincial de Turismo. Señor presidente. Bos días a todos e a todas, benvidos a esta casa que, como me gusta decir a mí sempre, é a casa do Concello dos Concellos da provincia de Lugo. E quero comenzar neste Día do Turismo, como ben decía Alberte, saudando, lóxicamente, a todas as autoridades que nos acompañades, os membros do Consello Provincial de Turismo e, por suposto, as persoas premiadas, os medios de comunicación e todas aquelas persoas que estades aquí e nos seguides pon la calde de YouTube da Diputación. E, por tanto, é un placer compartir con todos vós este Día Mundial do Turismo. Tamén quero saudar, lóxicamente, con afecto as nosas artistas, a Iria e a Raquel, que hoxe nos regalan a súa música para facer desta gala un encontro tamén co talento e a creatividade que temos na nosa terra. Así que gracias por poñer esa alma musical a esta celebración do Día do Turismo. Bueno, hoxe, máis que entregar unhos galardóns, eu creo que rendemos homenaxe ao compromiso, rendemos homenaxe á creatividade e, por suposto, ao amor para a nosa terra, que é a provincia de Lugo. Cada proxecto que hoxe recoñecemos fala da xente que cree, como digo, na súa terra, que entende o turismo como unha ferramenta para xerar riqueza, para dinamizar o rural, para cuidar o noso patrimonio e para proxectar a nosa identidade tamén cara ao mundo. Por iso,
quero determe un intre en cada un dos premiados, cada un deles. Descubrir Quiroga é un programa que convida a coñecer a fondo a riqueza natural, cultural e enoturística dese recuncho da Ribeira Sacra, sempre cunha aposta pola calidade. A queima das fachas, pois unha tradición ancestral que ilumina as noites de Taboada, a veces incluso brilla para outro lado no Sabiñao, que tamén teñen aí algunha celebración tamén de fachas, e símbolo, pois eso, da nosa memoria colectiva e tamén, por tanto, da forza das nosas festas populares, que forman parte da nosa cultura. A foliada da Fonsagrada, pois unha celebración que une música, que une baile, que une tradición e que se converte nunha cita obrigada para quen quere vivir a verdadeira esencia da montaña luguesa, da montaña lucense. Que dicir da Feira do Queixo de Cebreiro, onde o noso produto máis emblemático pois é protagonista, levando o nome do cebreiro a milleiros de mesas, de fogares, de mercados, por dentro e fora da nosa terra, dentro e fora de Galicia. A Feira de Degustación da Terreira Galega, pois, pon en valor a nosa carne, esa carne que eu creo que é coñecida en todo o mundo por a súa calidade, a terreira galega, orgullo dun sector gandeiro que mantén vivo o noso rural. O camiño cara á sostenibilidade turística da Mariña Lucense, un exemplo de como se pode promover o turismo co máximo respeto polo medio ambiente e polos recursos naturais. E, por último, pois, o Hotel Mogai, un establecemento de Chantada, merecente do Accesi pola súa aposta por un turismo responsable, un turismo de proximidade que dinamiza a economía local. Bueno, o turismo pode traer visitantes, pero o turismo que queremos para esta provincia vai máis alá. Queremos un turismo que deixe pegada, un turismo que cree oportunidades, un turismo que sume no futuro sen perder as nosas raíces. Por iso, os meus parabéns máis sinceiros a todos os colectivos premiados. Sodes o exemplo do que esta provincia pode conseguir cando hai ilusión, cando hai traballo colectivo e cando hai unha visión de futuro. E grazas de corazón, porque o voso esforzo, a vosa paixón, fai posible que a provincia de Lugo sexa hoxe un destino máis coñecido, máis solicitado, máis sostible e máis auténtico. E dende a Diputación seguiremos apoiando con firmeza este camiño, porque creemos que é o camiño aceptado para un turismo de calidad. Porque sabemos que cada idea, que cada festa, que cada proxecto é tamén unha semente para fixar poboación no noso rural, para contribuir a crear emprego, para darlle vida ás nosas vilas e ás nosas aldeas. E quero rematar con unha mensaxe clara. Se traballamos xuntos e cuidamos a nosa identidade, a provincia de Lugo non será só un destino, que tamén será unha terra para vivir, para soñar e, sobre todo, para quedar nela. Así que moitas gracias, parabéns a todos e a todas e que disfrutedes desta gala. Moitas gracias. Sen teórica é a causa práctica e a consecuencia. Sen teórica é a causa práctica e a consecuencia. Non quero asumir ausencias nin chorar para partir. Non quero asumir ausencias nin chorar para partir. Comer e deixar que comas, vivir e deixar que vivas. Comer e deixar que comas, vivir e deixar que vivas. Loitar se a loita precisa, e se preciso rir. Loitar se a loita é precisa. La, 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 la. Non son fada nen princesa que mirar. Non se cobra cando estivo
nin doce non quero dar, non sei cobrar cando estivo, nin doce non quero dar, quero falar e falar, sen dar nada por ouvido, quero falar e falar, sen dar nada por ouvido, camiñar cos pés no chan, negar deuses asesinos, camiñar cos pés no chan, negar deuses asesinos, non querer saber dubidar, confiar son os sentidos, non querer saber dubidar. Non son fada nen princesa que mirar. Fanme rir por cos de pé, contemplo el olvido en memoria, fanme rir por cos de pé, contemplo el olvido en memoria, sofo xa patrias a historia, fabrique as que quixera, sofo xa patrias a historia, que as fabrique que quixera, cuspo en riba do papel, que mutila a identidade, cuspo en riba do papel, que mutila a identidade, viro as costas ás vaidades, desexo de amor que os reis, viro as costas ás vaidades. Non son fada ni princesa que mirar. Non son fada ni princesa que mirar. Non son fada ni princesa que mirar. Pois, despois de escoitar Non son fada, de SES, comezamos coa entrega dos galardóns ás iniciativas distinguidas nesta edición dos Premios á Excelencia do Turismo e da Gastronomía da provincia de Lugo. Premio Lugo Cambia ao Turismo Lucense 2025 para o programa Descubrir Quiroga. Premio Lugo Cambia ao Turismo Lucense. Descubrir Quiroga. Entrega o premio José Tomé Roca, presidente da Deputación de Lugo, recibe o galardón Vicente Parra Vizcaíno, tenente de alcalde de Quiroga e responsable desta iniciativa. Bueno, un poco más me emocionáis con el vídeo. No sabéis la importancia que tiene para un municipio pequeño, Quiroga, recibir premios y ser visibles. Yo que me dedico al turismo, soy el teniente alcalde de la localidad. Nos costó mucho llegar, pero ahí estamos, el turismo estaba oculto. Lo puede dar fe que me acompaña el técnico, los dos que hemos trabajado codo con codo para este mini proyecto de promocionar nuestra zona, ¿no? Y estaba oculto porque el turismo, ya sabemos que no hay cultura de turismo en el interior, pero hay que abogar por él. Yo tengo una agencia de viajes, soy guía turístico, sé de lo que hablo y creo que zonas como la nuestra, de la Ribera Sacra, estaban olvidadas.
Y hay que hacer estos guiños, y muy importante, dar las gracias a la Diputación, por supuesto, porque la primero que tienen que ser responsables de saber que el turismo es necesario en lo rural, sostenibilidad, son los concellos. Y en este caso me pertenece a mí, como responsable, educar y transmitir que es necesario. Entonces, desde que iniciamos esta aventura de la concejalía, pues ideamos este proyecto, 13 rutas apoyadas por la Diputación económicamente. Este año se han hecho 17, muy innovadoras, y lo más importante de estas 17 roteiros es que hemos unido a todos los que se dedican al turismo, profesionales, autónomos, los recursos están más visibles y esa es nuestra línea. El 99,9% de todos los que se dedican al turismo en Quiroga nos han apoyado. Y junto con nuestro patrimonio castreso, romano, justo con todo el patrimonio cultural histórico, pues hemos hecho estas rutas que han tenido muchísimo éxito. Hemos sacado rutas innovadoras, como es la de piragüismo, que ahí vamos, rutas de parapente, que está por descubrir, las fervenzas, ese agua que nos da vida, también las tenemos, y hemos apoyado a lo que sería todo lo que serían los artesanos. Entonces, muchas gracias por este premio, gracias, presidente, gracias, Diputación, gracias, compañeros, y gracias, asistente. Buenos días. Premio Lugo Cambia o Turismo Lucense 2025 para a queima das fachas de Taboada. Premio Lugo Cambio Turismo Lucense. Queima das fachas de Castelo. Entrega o premio Pilar García Porto, deputada de Réxime Interior, Promoción do Territorio e Turismo. Recibe o galardón Roy Rigueira, alcalde de Taboada, quen presentou esta candidatura, acompañado de Manuel Fidalgo Galloso, representante do colectivo organizador. Bueno, bos días a todos e a todas. En primeiro lugar, agradecer a Deputación, ao Consello Provincial de Turismo, este premio que pon en valor ese tipo de iniciativas. Falaba Vicente antes de que é importante facer cousas novas, pero tamén é moi importante preservar as que se fan desde tempos inmemoriais, como é a queima das fachas que se fai dende, non sabe cantos anos, no Castro de Castelo, no Concello de Taboada. Eu quixera agradecer de xeito moi vehemente o traballo tan brutal que leva feito a Asociación Cultural As Fachas ao longo de todos estes anos para preservar esta tradición, esta costume que nos une a todos os taboadenses e a todos os visitantes cada noite do 7 de setembro. Está aquí Manolo, está aí Marcos, Manolo, Susana, simplemente animalos a que sigan, en colaboración co Concello, a que sigan traballando e apostando por unha festa que ao final ten que ser non só da parroquia de Castelo, senón que de todo Taboada. En resumo, pois moitas gracias a todos e noraboa a todos os premiados tamén. Moitas gracias. Premio Lugo Cambia o Turismo Lucense 2025 para a Foliada da Fonsagrada. Premio Lugo Cambia o Turismo Lucense. Foliada da Fonsagrada.
presidente da Deputación entrega o premio a Jorge López Álvarez, representante da Foliada da Fonsagrada, acompañado de Carlos López, alcalde da Fonsagrada e deputado provincial. Bueno, moitas gracias, presidente, autoridades, asistentes, sobre todo os meus compañeiros de asociación, Fabián, Laura, Sabela, e, bueno, a todos os que non están aquí por permitirme vir hoy aquí a recibir este premio en nome de todos. Normalmente non suelo facer discursos, gustame falalos, pero hoy fixen así unha excepción. Entonces, non quero dar moita chapa, xa, a ver se dou sacado por aí. Non sale. Jabón. Bueno, gustaría empezar con bons días hoy, pero non o son. A día de hoy, casi 20.000 nenos e alrededor de 70.000 personas foron asesinadas, polo que sabemos, no xenocidio que está perpetrando Israel. Sí, xenocidio. Sí, xenocidio, aínda que algúns non se atrevan a pronunciarlo por cálculos políticos. Non hai disculpa posible, non cabe aceptación, non cabe mirar para outro lado ante esta sangrante violación dos dereitos humanos. Xulgarános a historia, pero hai que xa está dando vergüenza a nivel histórico. Dito isto, non somos a Asociación Cultural Petapouco e Destempo. Somos un grupo de rapaces da Fonsagrada que un día soñamos con que a nosa vila puidera render culto á música, aos seus maiores e á súa tradición. Antes de nada, queremos agradecer a todas aquelas institucións que nos apoyaron e nos siguen apoiando, a Diputación Provincial de Lugo e de forma directa á Vicedeputación de Cultura. Moitas gracias tamén ao Concello da Fonsagrada, que desde a primeira edición estuvo connosco e nos axudou absolutamente en todo. É unha mágoa que outras institucións, que se din autonómicas, nos retiraron o seu apoio. Entendemos que prefiren destinar o seu orzamento a promocionar o camiño e a secuestrar a televisión pública para silenciar manifestacións contra Altri, os berres negros ou as folgas na sanidade. Sería bo que entendesen que unha maioría absoluta non é unha dictadura, pero, bueno, en fin, a libertad. Desde aquí, dicímolo alto e claro, Altri non. E aínda así, estamos hoxe aquí para falarnos do noso soño. Un soño un pouco peculiar. De repente, dous amigos que foron un día á foliada de Melide pensaron que por que non podería haber algo así na nosa vila. Pronto se sumou outro amigo, logo outro, e así, un a un, conformamos un grupo moi heteroxéneo, cheo de formas diferentes de ver a vida, a cultura e a tradición. E ese soño chamamos a Foliada da Fonsagrada. Un espazo onde a tradición é o eixo de todo, e onde teñen lugar actividades e concertos que buscan poñer en valor a nosa cultura e o noso xeito de ser. Unha tradición que non morre, unha tradición que sabemos escoitar, e, sobre todo, unha tradición que respecta a memoria de quen nos la transmitiu. Porque a idea da foliada sempre foi agradecer. Xa acabo, Agradecer, e por eso o noso maior agradecemento, hoxe e sempre, vai para aqueles que foron os mellores transmisores da nosa cultura. Para os nosos avós e as avoas, os que están e os que xa non están. Nunha época na que a represión era habitual, responderon con música. Para quenes, perante o medo, se defenderon ao son dunha gaita. Para aqueles que, fronte ao odio ao noso idioma, criaron os seus fillos en galego. E para quen, diante dos fusiles e das amenazas, loitaron con muiñeiras, xotas, panderetas e cantigas. Hoxe, por sorte, non hai fusiles, pero si ameazas e medo. E fronte a iso, como nos ensinaron as nosas aboas, nos comprometémonos a seguir sacando as muiñeiras, as panderetas, a música e os amigos. Para que as nosas aboas se sintan orgullosas, para que saiban que hai futuro, para que saiban que o seu legado vivirá por sempre, para que saiban, en definitiva, que a Galicia que traballaron, coidaron e teceron, seguirá viva, aínda que elas non estén por sempre. Moitas gracias. Imos coa seguinte categoría. Premio é para comer Lugo a Gastronomía Lucense 2025 para a Feira do Queixo de Cebreiro. Premio é para comer
Lugo a gastronomía lucense. Feira do Queixo do Cebreiro. Entrega o premio José Tomé Roca, presidente da Deputación de Lugo, recibe o galardón José Luis Raposo Magdalena, alcalde de Pedrafita do Cebreiro. Excelentísimo señor presidente, señora diputada de Promoción Económica e Turismo, autoridades, veciños e veciñas e o resto das persoas que estades por aí. Moi bons días a todos. Bueno, a verdade é que isto da Feira do Queixo, lejos queda aquel tempo no 1987 ou por aí, que eu empecé a miña andaina política e recorrín algunha das aldeas e como a veces, aunque parece que non suelo dar moitos consellos, pero suelo escoitar moito a moitas persoas. E había persoas as que, artesanas por aquelas bisbarras, donde se facía o queixo do Cebreiro e nunha visita que fixen, concretamente a 4 ou 5 persoas, pois unha das persoas me comentou unha tarde-noite que eu me acerquei a casa dela e tiña un queixo encima da mesa e me decía, bueno, teñes que probar o queixo. Eu xa conocí o queixo da miña casa, eu nací na aldea de Pedrafita, entonces era unha persona de Foxos e, bueno, lle probei o queixo e logo estuvo comentando, bueno, a verdade é que fago bastantes, pero e me dan moito traballo, pero non teño prácticamente a quen vendelos, porque, bueno, exceto a veces que mos ven comprar Alberto, un señor de Lugo, a Mesón Alberto, pero non ten por donde subir, e teño que acercarllos a Caunavia. Caunavia é unha zona abaixo do pueblo, no río, porque non hai carretera. Bueno, eu me quedei así, estuvo falando comigo un rato, unha persona moi agradable. Entonces, ao final, cando salía na porta, lle digo, bueno, se eu son alcalde, intentarei levar adiante unha feira do queixo. Ela se quedou sorprendida e dice, bueno, pois a ver si é verdad, porque nos faría moita falta a moitas persoas que levamos traballando por isto, Sagrario, Carmen, esta persona, pois, bueno, a verdade que estaban nunha situación, pois, bueno, que os seus fillos, ela xa tiña os fillos un pouco maiores, pero as outras estaban estudiando os seus fillos e tal, e este produto se vendía ben, se o iban a buscar ou lle daban promoción, como así foi. Entón, empezou a andaina de que eu cheguei en alcaldía, se celebrou unha feira do queixo, e nesto invitei a ayuntamientos cercanos, Ayuntamiento de As Nogais e Ayuntamiento de Trigastela, a que o facelo conxuntamente. Bueno, pois cada ano facíamos un ayuntamiento, e, bueno, a verdade é que fixémolo así como en 3, 4 anos, pero a verdade é que tiñamos tanta ilusión, aquelas artesanas, que hoy parte delas xa non están, e o propio Concello e eu mismo, que parece que se estaba desmorecendo o tema de aquelas feiras. Automáticamente collemos o timón, o Ayuntamiento de Pedrafita, e se fixo a feira desde aquela, vai agora xa pola edición 37, e durante esos anos cambiaron un montón de cousas, pois empezou a facer infraestructuras de todo tipo para levar adiante unha feira importante. Se solicitou unha feira de festa de interés turístico, chegamos a festa de interés turístico e, bueno, non pararemos aí, senón intentaremos tamén solicitala a nivel nacional, que é a nosa ilusión.
e a nosa ilusión. Entón, bueno, todos estes anos se foron creando infraestructuras e hoxe se pode disfrutar ali dunha gran feira na Semana Santa, porque cando se acercan moitos visitantes é un lugar, unha fecha señalada importante para dar a conocer o produto, un produto que daquela prácticamente quedara ou tuvera unha época que salía fai moitísimos anos, pero naquela época estaba en stand-by e se deu a conocer a través destas feiras. E cando se celebrou a primeira feira eran 4 personas as que se acercaron ali a vender uns queixos. Bueno, poindo así o tema, pero hoy se venden queixos en Piedrafita dos Alpes franceses. Veñen xente xa de fora do país a vender queixos ali. E a Feira do Queixo pois é unha promoción importantísima da montaña do Cebreiro e tamén económicamente pois genera un boom económico importante, aunque podía haber máis queixerías porque lo sacan das maus no municipio, pero bueno, está aí o Consello Regulador que debe de tirar do tema e pode haber algunha, ten máis cabida. Isto de o premio non é que leve consigo pois ningún futuro económico o premio, pero leva consigo un traballo, un reconocer un traballo que levamos moitos anos feitos, non só a persona que está falando, e moita dedicación, senón as persoas que están aí, empezando polas funcionarias, que chegan aqueles días e se volcan en axudar en todos os lugares e en poñer pois aquel granito de arena cada ano mellor, empezando pola secretaria, que tamén está por aquí, e a corporación, podía dicir que levo presidido unhas cuantas corporacións desde aquela, uns cuantos equipos, e a cualquera deles, pois tamén o premio é para todas esas persoas que tanto colaboraron e tanto fixeron hasta o día de hoxe na Feira do Queixo. E, bueno, isto é facer polo rural. A Diputación, con estes temas, pois fai polo rural. O rural que vai un pouquiño mellor desde fai uns anos, pero se estaba esmorecendo porque as administracións tampouco facían gran cousa polo rural. Dícese os premios, dícese plan único, infraestructuras por todos os municipios, dícese algo moi importante, a terceira idade. Que sería de Piedrafita hoxe sen unha residencia a terceira idade ou algúns outros ayuntamientos? A verdade é que iso é algo que está aí e se ve. O rural se fala del en moitas administracións e en moitos lugares, pero hai lugares que parece que non se fala moito del, pero os feitos están aí. A Diputación de Lugo está apostando por o rural en todos os lugares. Animo que sigan así. E a nivel de Piedrafita, animo a toda esta xente xoven que teño de funcionarios e corporacións que veñan, que sigan facendo por Piedrafita, porque eu estou aí, pero estou, pois, como se suele decir, xa de imprevisto, non tanto de imprevisto, pero estou aí e non estarei en algún día. Pero elas sí que van a estar e elas sí que van, teñen ganas e lles queda unha ilusión tremendísima do que é unha feira. Esta feira ten que ir para diante, o rural hai que intentar estar por el sempre e hai que centrarse e cando algo se centra e se colle, como collemos a Feira do Queixo en Piedrafita, non ten terminación o tema, ten que ir cada vez a máis. Eu posiblemente, pois non estarei. Non sei en cuánto tempo esperarei para estar ou non estar. Solo me gustaría, que me parece que hai cousas co mundo que non avanzou, e gustaríame cando me vaya, algo que se falou aquí, que non pudéramos, que non pasáramos polo que estamos pasando hoxe no mundo. Ver o que se ve hoxe na televisión, as guerras que se ven, masacre de nenos, de mulleres, de homes, que logo tanto nos costan moitos lugares e a moitas persoas reconocer que iso é unha masacre, que iso é un genocidio. Que iso tiñan que acabar as persoas que teñen a responsabilidade, pois acabar con el. Ou as persoas que tuveron algún día a responsabilidade, algo non ataron moi ben, pero cando unha persoas ou gobernantes, de máis arriba ou de máis abaixo, perdamos a cabeza desta maneira, que podan cortarnos as alas e non seguir facendo este tipo de genocidios nin de masacres que fain. A verdade, eu apago a televisión moitas veces porque senón non durmo de noite.
Quixera esperar un pouco a ver se cando me vai ao mundo pode estar un pouco máis xusto. E o rural pode seguir mellorando en cousas que non o ten fácil porque se despistaron del moitas administracións que tiñan competencias hai moito tempo. Moitas gracias a todos, presidente, moitas gracias por ese camiño que emprendedes, especialmente da terceira edad e estes premios de turismo e outros, que eso revive o rural. Nos dá ganas de traballar máis, as persoas e os equipos que temos tras de nós. Moitas gracias por todo e moitas gracias ás persoas de Piedrafita por acompañarme hai tantos anos e seguir tendo a confianza no meu traballo. Premio para comer Lugo 2025 a gastronomía lucense para a feira de degustación da tenreira galega de Láncara. Premio e para comer Lugo a gastronomía lucense. Feira de degustación da tenreira galega de Láncara. Pilar García Porto, deputada de Réxime Interior, Promoción do Territorio e Turismo, entrega o premio a Pablo Rivera Capón, alcalde sustituto do Concello de Láncara. Pois moitas grazas a todos e todas, sobre todo presidente, compañeira Pilar García Porto, resto de autoridades que nos acompañades hoxe aquí. Vou intentar ser máis breve que José Luís, que dixo que estaba de imprevisto, dixo literalmente, pois eu, despois de 30 anos que levas de imprevisto non estás, de prestado estou eu, que a quen lle correspondería recoller este galardón non é a min, senón o meu alcalde, pero a veces a vida é caprichosa e tócame a min, non? Entón, no seu nome e o de toda a corporación local de Láncara, moitísimas gracias por confiar en nós, por este recoñecemento á terneira galega, porque a terneira galega é falar de Láncara, non entendemos o noso concello sin este produto, sin este animal, que nos definiu durante séculos e que nos define como pobo e como concello. Pero falar de Láncara non é só falar da terneira galega, unha festa que xurde nun momento no que o sector estaba atravesando unha situación moi complexa. Se tivo esa idea para revalorizar e poñer en valor un produto, unha terra, nun momento delicado, pero, como decía, falar de Láncara é falar do Mirador da Pedreira, dendo que Ángel Castro partiu para Cuba, falar do Museo da Inmigración, falar da cultura da Ponte de Romana de Carracedo, falar de Basilio Losada, falar de Ramón Piñeiro e de tanta outra xente que construíron a identidade que nos define como pobo e como concello. Así que, sen máis, moitísimas gracias por o galardón en nome de todo o Concello de Láncara e do seu alcalde. Moitas gracias. Pasamos agora á terceira categoría destes galardóns que recoñecen iniciativas vinculadas ao turismo sostible. E o Premio Turismo Sostible 2025 é para iniciativa Camiño cara a Sostibilidade Turística da Mariña. Premio Turismo Sostible. Camiño cara a sostibilidade turística da Mariña lucense.
Entrega o premio José Tomé Roca, presidente da Deputación de Lugo, recibe o galardón Rocío López, presidenta da Mancomunidade de Concellos da Mariña. Bueno, moi bo día a todos e a todas, presidente, deputada de Turismo, autoridades, compañeiros e compañeiras e demais persoas asistentes a este acto. Decir que, bueno, para min a verdade é que estou moi ilusionada por recibir hoxe aquí este galardón. Me fago eco dos compañeiros da Mariña que están hoxe aquí, que estou segura que tamén están contentos e emocionados con este galardón. Dar as gracias á Deputación, por suposto, por este premio e ao Consello de Turismo por terse decidido a distinguirnos, por valorar ese traballo que estamos a facer dende a Mancomunidade de Municipios da Mariña dende fai moitos anos, un traballo no que intentamos primar a calidade, intentamos levar a cabo un turismo que sexa integrador e, sobre todo, respetuoso co territorio e coa súa xente. Creo que, bueno, así o estamos conseguindo. É un traballo que se ven levando a cabo dende moitos anos. Estamos impulsando moitas accións que nos están permitindo desestacionalizar o turismo, porque a Mariña é moito máis que sol e praia. De feito, estamos intentando tamén poñer en valor os concellos que son máis rurais, que son máis de interior, e creo que o estamos conseguindo, que lle estamos mostrando tamén a xente, por suposto, aos axentes do territorio, de que é posible un turismo que sexa respetuoso, que cree beneficio na economía local, pero que sempre respete esos recursos e o que é o noso territorio. Decir tamén que todo isto, que dende fai uns aniños, no ano concretamente 2021, fomos beneficiarios dun plan de sostibilidade turística por parte da Secretaría de Estado de Turismo, que nos está permitindo avanzar e poñer en marcha moitas máis actividades no noso xeodestino, e que iso é posible gracias á colaboración, claro, por suposto, das distintas institucións, porque sin diñeiro sería imposible facer nada. Por iso teño que agradecer tamén a colaboración, por suposto, da Deputación de Turismo de Galicia e tamén da Secretaría de Estado de Turismo. Vou aproveitar a ocasión para invitarvos a un foro que temos de turismo, o primeiro foro de turismo sostible que temos o próximo mércores no Valadouro, donde se van a discutir, a valorar, a intercambiar opinións sobre o que son os retos do sector turístico da Mariña, e eu creo que é un pasiño máis no camiño de cara a esa sostibilidade turística da Mariña. E, pola miña parte, pouco máis teño que decir, simplemente decir que este premio que hoxe recollín aquí, que non deixa de ser un premio para os axentes turísticos do territorio, tanto do sector público como do sector privado, porque sin eles, a verdade é que non sería posible poder implementar e poder sacar adiante todas esas actividades que dende a Mancomunidade vimos poñendo en marcha. Pola miña parte, agradecer enormemente este premio, señor presidente, que nos dan hoy, porque para nós é, digamos, un impulso, un recoñecemento a un traballo que vimos facendo, e a verdade é que nos dá moitos ánimos para seguir camiñando nesa senda. Moitísimas gracias. Encarando xa a recta final desta gala, o Consello Provincial de Turismo acordou entregar un accésit na categoría de turismo sostible a Hotel Mogai. Accésit Premio Turismo Sostible. Hotel Mogai.
Entrega o premio Pilar García Porto, deputada de Réxime Interior, Promoción do Territorio e Turismo. Recibe o galardón Jacobo Lorenzo, representante do Hotel Mogai. Bos días. Bueno, non ter teleprompter, necesito un guión. A ver. Bueno, darlle o agradecemento á área de turismo da Diputación de Lugo, darlle a noraboa ao resto dos premiados, facer extensivo ese agradecemento o que nos deixaron feito no negocio familiar pais e avós, e tamén o equipo actual que traballa con nós, que sen eles non poderíamos estar aquí. Gostaríame compartir os retos que temos por diante. Un deles é ser o primeiro ecohotel da Ribeira Sacra. Para implementar isto, na vertiente da eficiencia enerxética e co obxectivo de chegar a ser un hotel pasivo ou cero emisivo de emisións. Estamos facendo xa accións, de feito este último ano, como se viron nas imaxes, pois renovamos o que é a eficiencia térmica do edificio. Ademais da fachada ventilada, tamén activamos noutra fachada un tapiz vegetal. Tratamos de eliminar totalmente os consumos de combustibles fósiles como fontes de enerxía e tamén incorporamos placas de xeración fotovoltaica. Ao mesmo tempo, tamén tratamos de implementar medidas na vertiente social. Nos vémonos, o noso negocio vémonos como asentes dinamizadores do noso territorio en Chantada, na zona Miño da Ribeira Sacra, colaborando ca veciñanza, con adegas, con gandeiros, e para iso implementamos accións que van nesa liña. Activamos unha tenda con produtos locais no hotel, participamos do Clube de Produto de Galicia Destino Sostible, participamos nun programa de ecotours de consultoría e sostenibilidade da Universidade de Vigo, tamén participamos no programa Responsabilízate da Consellería de Traballo da Xunta de Galicia e tamén nun programa integrado de emprego promovido polo Concello de Chantada. Todo isto ca finalidade de fixar xente nova no rural con condicións dignas, ademais. Por último, gostaríame compartir unha reflexión referida ao contexto turístico actual. A diferencia dos hotéis, os alojamentos turísticos non xogan cas mesmas reglas que a nós. Ademais deso, a sostenibilidade quedalles bastante lesos. E aproveito esta ocasión para solicitarlle á área de turismo da Diputación que facilite ferramentas aos concellos, xa que os concellos son os que teñen as competencias para ordenar e regular un marco de actuación turística nunha zona tan sensible como a nosa Ribeira Sacra, que pode comprometer, por exemplo, a candidatura a Patrimonio da Humanidade tan querida por todos nós. Gracias a todos e feliz Día Mundial do Turismo. Pois chegamos así ao final desta gala de entrega dos premios á excelencia do turismo e da gastronomía da provincia de Lugo. Parabéns a todos os premiados e premiadas, grazas por sentir a nosa provincia como a sentides. Sodes concellos e colectivos que entendedes o turismo como un motor de desenvolvemento que xera oportunidades, que xera riqueza e que axuda a fixar a poboación rural. Por todo isto, de verdade, moitas grazas. Agora quedamos coa música de Iria Cabo e Raquel López, dous grandes talentos da nosa provincia, as que lles agradecemos enormemente que estiveran con nos esta mañá. Van interpretar Pé na Estrada,
Unha vez rematada a actuación, realizaremos a foto de familia dos premiados e premiadas, ali fora na fachada da Deputación. Agardamos que desfrutaran desta gala e quedan convidados para a próxima edición destes premios, destes galardóns, para seguir recoñecendo a excelencia e o bo facer do noso turismo e da nosa hostelería. Moitas gracias pola vosa compañía e ata sempre. Gracias. Já estou com o pé na estrada e não vou mais voltar. Não vou. Estou com o pé na estrada e não vou mais voltar. Já estou com o pé na estrada e não vou mais voltar. Não vou. Estou com o pé na estrada e não vou mais voltar. Oh baby, não se engane, não me trate assim. O tempo é curto, você é tão ruim. Pense com o coração e você vai entender. Estou cansada desse drama, não aguento mais sofrer. A vida não para, só passa. E o seu problema não está em mim. E o seu problema não está em mim. Já estou com o pé na estrada e não vou mais voltar. Não vou. Estou com o pé na estrada e não vou mais voltar. Já estou com o pé na estrada e não vou mais voltar. Não vou. Estou com o pé na estrada e não vou mais voltar. Você me maltrata, mas ama, não diz nada. Vou botar os pés no chão, é seguir na estrada. Não pense que o destino é assim tão cruel. Na vida cada um está fazendo o seu papel. Não perca seu tempo nessa confusão. Eu vou fazer as minhas malas e seguir com decisão. Já estou com o pé na estrada, não vou mais voltar. Não vou. Estou com o pé na estrada, não vou mais voltar. Já estou com o pé na estrada e não vou mais voltar. Não vou. Estou com o pé na estrada e não vou mais voltar. E não vou voltar nunca mais. E não vou voltar nunca mais. E não vou voltar nunca mais. E não vou voltar nunca mais.